Fai uns 20 días ou así, máis ou menos, plantín unhas sanorias e están empezando a brotar. As sanorias non vos recomendo para nada trasplantalas, que hai quen o fai, porque senón volvense moi cheas de raíces, hainas que sementar, así a abuelo, e despois, cando están empezando a nacer, como vos las enseño ahora, esas herviñas que lle nacen entre sanoria e sanoria, haillas que quitar xusto neste momento, porque se esperamos a que sean máis grandes, van a mover a sanoria, van a mover a planta da sanoria e van a facer que se debilite. Entoses así, cando están pequeniñas e sempre co terreno húmedo para que salan ben, quitámosllas unha por unha. Esta é unha planta de sanoria, ou sea, estas son as dúas follas primarias que son os cotiledóns. E despois nacen as secundarias, pois antes de que lle nasan as secundarias, todo o que non sean as follas así, todo o demais non son sanorias, así que quitámosllas. Para min é o mellor xeito de facelo e de levar a bo término un bo plantío de sanorias. De todos os xeitos, se vos collen dudas de como fago, teño un vídeo no meu canal de YouTube onde explico como se plantan ben as sanorias e cales son os fallos que ao mellor podes ter porque non che prospere o teu plantío.